Agora imos aprender a insertar unha imaxe neste texto para facelo algo máis atractivo. Imos insertar unha imaxe desde o noso ordenador. Damos a editar. Para insertar unha imaxe, coloco o cursor onde quero insertar a imaxe, aquí por exemplo, e neste icono, neste arboliño, primo nela. Onde pon URL da imaxe, buscoa, dou aquí a examinar e vou buscar unha das imaxes. Pode ser que sexa unha das que xa teño subido eu no meu ficheiro dentro da página web, ou pode ser unha nova. Se é unha nova, que é o máis normal, buscoa aquí en Upload, vou a subir, buscoa no meu ordenador, que concretamente teño aquí dentro das mis imaxes, e unha imaxe cualquera, por exemplo, esta de Elmer, e podemos meter aí, se fora esta. Aquí me está a imaxe que quero subir, dámosle a subir para subirla para a web, e xa me está subida. Vedes que agora aquí aumentou, antes teño 3, agora teño 4, e aquí esta imaxe, se imprimo nela, xa me aparece aí colocada. Dámoslle, e aí me queda a imaxe. Como podedes ver, a imaxe quedou un pouco descolocada. Bueno, pois isto podes editar tamén. Hai que seleccionar a imaxe, van a aparecer estes cuadradiños. Se a imaxe me parece moi grande, podo reducir de tamaño, tirando por eles. Tiro por eles. E que quero situar a izquierda que teña texto pola dereita, pois veño aquí, unha vez seleccionada, e edito aquí. Vamos a dar a alineación izquierda co que o texto se irá todo para a dereita. Damos a actualizar e vedes que agora me escribe. Hai un pequeno fallo que vedes que aquí o texto está pegado totalmente á imaxe. Bueno, pois iso tamén se pode arreglar, tamén se pode editar. Seleccionamos a imaxe, damos aquí imaxe, vedes que sigue na esquerda, este é o tamaño novo que ten, pois aquí nesta pestañiña hai que meter un valor maior que 5, non moito maior que 6, iso vai, non moito maior que 10. Eu normalmente meto de 6. Estos son os pixeles que vai haber entre a imaxe e o texto. Damos de actualizar e, como podedes ver, separouse 6 pixeles o texto da imaxe. Coa que a súa presentación mellorou moito. Como podo seleccionar todo, cante non está justificado, vamos a dar a justificar para que me quede máis presentable. Damos agora a guardar e aí tendes un texto con unha imaxe que poderíamos baixar, a podería por aquí á dereita, a podería poner por onde quixera.